chega a caravana de emerxencia. Os Heredeiros da Cruz preparan novo disco. O Repercusión 2013 vai collendo xeito. Nace un novo proxecto, a caravana de emerxencia. Escarallaos, Descarnival, Chotocoeu e Indigentes. As tres bandas e os indigentes, os presentadores do festival, poñen en marcha un novo proxecto, donde a entrada será gratuita e vos poñeredes o precio final. Esta primeira vez será na Sala Capitol, con aforo limitado, así que non vos despistedes. A continuación, falamos con dúas das bandas participantes, para que nos expliquen algo máis sobre este festival. Imos falar con xente de Chotocoeu e de Escarnivals. Dos dos grupos están detrás do proxecto da caravana de emerxencia. Estamos aquí con José, con Rubén, con Carlos e con Adri, componentes destes dos grupos que nos van explicar pois como surdiu isto, que é a caravana de emerxencia e algunha cousa máis sobre os grupos. E a primeira pregunta, pois claro, que nos expliquedes que é esta caravana de emerxencia. Pois bueno, a caravana de emerxencia é xuntar as tres bandas que máis ou menos temos a mesma idade, 4 ou 5 anos, dar uns concertos por toda Galicia, así os tres, porque a caravana, non? Un rule, somos as tres bandas emerxentes, pois aí as emerxencias. Está ben, porque nos pensamos que as emerxencias se veían por outro lado, pero as emerxencias son porque son dos grupos emerxentes, iso é positivo. Moi ben, moi ben. Vale, tampouco sabíamos que eran, pensábamos que era un concepto só, verdade? O sea que o tema vai ter continuidade, non? Sí, a intención é esa, que haya unha continuidade, que empezamos en Santiago e despois a ver se se pode facer máis cidades de Galicia e tocar un canto máis se poda, mellor. A idea é esa, pues, máis que nada, iso, un rule por todo, xirar por Galicia, as tres bandas xuntas, o tempo que se poida. Moi ben, está claro que nesta época, tal como están as cousas, os grupos tedes que tamén tirar un pouco disso, un pouco de enseño para seguir adiante, non? Como xurde isto? A ver, a historia esta de como se vos ocurre a idea de que a xente non pague, non? Que a xente entre, que despois decida, é arriscado, non? Que, como, de onde sae todo isto? A ver, esta idea en concreto de que a xente non pague ata ver o espectáculo xurde precisamente do grupo que vai facer de presentadores, que son de Madrid, son Indigentes, que bueno, son un grupo de rúa, entón pois eles xa se gañan a vida así, non, dando o que saben facer e recibindo despois do que. Entón eles superaron este rollo de facelo na rúa, colleron unha sala grande de Madrid e bueno, falaron con eles, negociaron así como sería o rollo. Entón foron os primeiros que eu vin, os nós pudemos ver que fixerono con éxito, non? Porque encheron a sala dous días seguidos, como que superaron. Entón surde esa idea por aí. Despois, pois, vai máis cousiña. O de xuntarnos realmente foi un foi unha movida que falando con Gabri de aquí da Ría, deume a idea un pouco de xuntarse grupos galegos para facer algo en conxunto. Entón son como varias ideas e ao final pois formouse a caravana e todo o jaleo que nos liamos mogollón en realidad. E dis que en Madrid que funcionou, e ti pensas aquí funcionará o tema, quero dicir, o feito de que a xente entre e non pague e despois valore, non, o que facedes todos e que pois oye, poño un diñeiro e digo, pois si, sí, paga a pena darlle pois 5, 10 ou que sexa euros a esta xente porque fixo ben. Pensades que si, sí, que vai ter forza aquí, non? Estamos convencidísimos porque é algo atractivo a nivel de espectáculo, ofrecemos algo forte, unha festa boa entre tres grupos con moita forza, uns presentadores con moitas ganas. E despois tamén pensamos que realmente hai que facer como un cambio de conceptos, no? Nos concertos. O sea, pagar unha entrada está ben, é normal, é como sempre se funcionou, pero mirando que as cousas están, parece que hai que facer un cambio. Xa non é só adaptarse ao cambio, senón, bueno, pois que vou facer eu para que a xente para encher a Capitol, como facemos? Entón vamos por aí con esa idea, non? De que eso aí non entre ninguén. Pero que non quede ninguén fora tampouco, eh? A ver se... Sí, no, claro, no peor dos casos sempre se pode pues, facer un repetir o día seguinte ou facer un aquí. Claro, porque comentabades que a idea de facer máis sitios. Tedes algo máis pensado ou vai ser a Capitol e dependendo como se xa Capitol veredes de continuar ou xa tedes a segunda sala e dan seguir unha primicia agora? Como, bueno, eso hai que... Non podemos aquí, planes hai. Pero bueno, de feito, a idea principal, a primeira idea si que era pues, facer algo moito máis grande, pero bueno, como tamén temos que aprender a facer estas cosas, somos novos, o que estamos dicindo, que estamos meténdonos a invertir, non, temos que aprender, entón é bo, nun sentido tamén centralizar en Galicia, porque tamén é verdad, Santiago está no centro e tamén podemos levar a xente de varias cidades, non? Pero seguro que repetimos, porque vais a ir perfecto isto, ver mallao. Moi ben, claro,
Imaginamos que a idea tamén é facelo só antes do verán, ou se si hai éxito, chegaríades incluso a xirar, quero dicir, o formato sería exportable a festivais de verán, ou é algo que está, digamos, pensado para salas e morrerá pois, cando empece pois, a xornada de, o sea, o tempo dos concertos de verán? Claro, pois, hombre, o do formato, no sentido da gorra, por exemplo, unha idea que... Non, como un cambio de conceptos que dicía Carlos, eso podese utilizar en calqueira, realmente calquer evento que se organice, non? Se ve que eso funciona como unha nova forma de relación entre o público e os grupos, non? Entón, pois a idea de monto é facela en Santiago, arrasar con todo e en función de eso e do tempo dos grupos tamén, porque coordinarse é complicado, pois facelo no Brand estaría perfecto, claro. Sería boa idea. Bueno, de feito, no rapper, sabedes que xa hai algo dese estilo, non? Sabes, no repercusión faise coa xente de dos, bueno, xente que fai circo, que fai malabares e tal, si que xa teñen un espectáculo de gorra, pero en música eu penso que non. Bueno, a partir da que contades dos indigentes, por aí adiante, coñecedes algún outro grupo que o faga, non sei. Hombre, yo un pouco el punto de referencia que tengo es ese grupo, los indigentes, ¿no? Que son una peña de Madrid que la lían bastante guay, ¿no? Hacen un swing bastante divertido y hacen combinar artes escénicas también con el rollo, y es un rollo bastante atractivo en realidad, ¿no? Y un poco es el punto de referencia que tengo, ¿no? Y en realidad lo interesante es el cambio de concepción hacia la gente, ¿no? De que hay formas alternativas de hacer las cosas y todo esto, ¿no? De formas alternativas también podemos decir, nos que sí, que existen y que van indo para adelante y que son necesarias, ¿no? Bueno, y que después, ¿qué proyectos ustedes? Quiero decir, vale, esto va a ser una cosa que se faga en conjuntos, grupos y tal, pero después, por separado, digamos, ¿no? Tenemos gente de Escarrimas, ¿no? José y Adri son de Escarrimas, Carlos y Rubén son de Xotocoeu. Por ejemplo, Escarrimas, ¿qué tedes ahora? ¿Estades con Torsión Mundial? ¿Hay salida de no hay mucho? ¿Cuáles son los planos que tedes así ahí? Para después, digamos, la caravana de Merced. Pues, la verdad es que estamos un poquillo día. No tenemos planes a largo plazo para nada. Pero bueno, también empieza ahora, o sea, llega marzo, abril, se empezará a salir algunas fechiñas para o Brand. Tenemos un bolo en Vallecas, que vaya a ser al final el día 30 de abril, con Diablo Cojuelo, que presentan ellos su CD. Y vamos hasta Lía, hasta Eve, ellos vinieron aquí cuando fue a nuestra presentación, intercambio. O más inmediato después de la caravana, ese bolo, o sea, y después pues abrirá no Brand. Os festis co que salga. Espero que salgan moitos, claro. Sí, bueno, sempre hai para grupos aparte como os Carreras, como Xotocoeu, son dos grupos bastante festeiros, non? Sempre os Escarallaos, que non estamos falando deles, que están presentes na camiseta, polo menos. Pois sí, son grupos que tirades moito do público, sempre normalmente entrades en cartéis do verán, non? Se Xotocoeu, se xa tedes algo pensado para despois ou non, cala van a emerxencia o que veña. Sí, nós, bueno, estamos co tema do disco aí, rematando xa os matices que quedan, o deseño e demais. Entón, bueno, despois da caravana hemos tocar en Coruña, despois na discotasca, algunha fecha máis así en Galicia. E despois, abril e maio, temos unha xira aí por Bélgica e Holanda, e volveremos en maio, e despois xa, eso, por Obrán estaremos en Galicia, coa idea eso, de empezar a mover festivais, non? E que xa a facer fechas boas por aquí tamén. O sea, que a idea é un pouco o disco, sobre todo, a prioridade, e despois a xira esta pequena que vamos facer por Holanda e por Bélgica, que esta ten moi boa pinta, e despois volver traballar aquí, claro, traballar todo o que se poida no local, o tempo que quede, e arrancar xuño, xullo, agosto e máis. E o disco, a rúa, cando estaría xa? Entón, xa está, como está o tema? Xa te desa grabado e preparado ou aínda...? Faltan por gravar as voces, que digamos é o último que queda, e por outro lado estás facendo o deseño, despois queda o tema da mezcla, masterización e tal, que foi o técnico, claro. Podemos poñer un plazo, pero é unha cousa delicada, que non, canto máis tempo, canto mellor quede, non? Entón, pero bueno, que a idea a mediados de abril ten que estar, vamos, ten que estar listo, sin eso, sin meteres moi da presa, pero hai que facelo ben, non? Bueno, pois moi ben, xa sabedes, o 4 de abril, non? O día 4 de abril é a cita na Capitol de Compostela da primeira caravana de emerxencia que se vai facer no país, os Escarallaos, os Xotocoeu e os Escarnivals, acompañados dos indigentes que venden de Madrid, van facervos unha proposta para que vayades, para que miredes, vai ser gratuito a entrada, o sair será o público que teña que decidir, tedes que decidir, pois se vos gustou, a chegar unha cantidad de diñeiro para que isto siga adiante.
un dos acontecementos máis esperados para este ano 2013 no panorama musical galego comeza a coller forma. Os Heredeiros comezaron a gravar este mes na Coruña o novo disco. O traballo estará producido por Juan de Dios Martín, que traballou, entre outros, con Amaral, Barón Rojo, Bumburi e Xoel López. Este será o seu noveno traballo, o oitavo de estudio. Dato importante, xa que hai 10 anos que a banda non entraba a gravar. O ano pasado presentaron o DVD do concerto que deron en marzo de 2012, con motivo do seu 20 aniversario. E velaí vai un petisco. Xa cheira a festa por ben posta, vai collendo forma a repercusión deste ano. Para a edición deste ano xa están confirmados a banda Fura Fura, Manu Chao e Fermín Muguruza. E non só se vai sabendo os nomes das bandas que actuarán pola noite. Do 11 ao 13 de maio haberá actividades a todas as horas. Precisamente os organizadores agallaron un concurso no Facebook para escoller tres bandas para tocar no escenario de día. A votación foi moi asustada, mas finalmente Escarallaos e Guezos tamén estarán no repercusión. Parabéns! Agárrame, ven conmigo y vos contarte la verdad.
cepas que nos querían hacer calar. Libérate de esas prendas que nos apretan a la boca. Agarra, ven conmigo, lo tenemos todos hasta el final. Y ahora estando juntos, ninguém nos podrá parar. Agarra, ven conmigo, lo tenemos todos hasta el final. Y ahora estando juntos, ninguém nos podrá parar. Chegamos vos a agenda para esta semana. Vista a xenda, aquí xa non queda nada que rascar. Deica semana que ven. Con dos tipos.
litros de viño e una Coca-Cola. Pasé mucho tiempo pensando en esta fiesta. En mi vocabulario fui mejorando. Amigos vos, amigos malos, somos descendientes do colegio de calo. Eu creo en el mogami xao, yo tu anai, pulpo e churrasco, que falta fai. Amigos vos, amigos malos, somos descendientes do colegio de calo. Eu creo en el mogami xao, yo tu anai, pulpo e churrasco, que falta fai. Falta fai, que comamos más a modo. Falta fai, que traiga más de beber. Falta fai, que traiga más vino tinto. Falta fai, que poñan outra ración. Falta fai, que comamos máis a modo. Falta fai, que traía máis de beber. Falta fai, que traía máis vino tinto. Falta fai, que poñan outra ración. Sobranme cordas. Amigos vos, o amigos malos, somos descendentes do colegio de calo. Eu creo en el mogami xao, dixo tu anai, pulpo e churrasco, que falta fai. Falta fai. Falta fai. Falta fai. Falta fai. Falta fai. Que traiga máis vino tinto. Falta fai. Llévanos a Martiño. Falta fai. Amigos vos, o amigos malos, somos descendentes do colegio de calo. Eu creo en el lugar de xao, dixo tu anai, pulpo e churrasco, que falta fai. Somos o vento que pasa. Somos os restos das torres. Somos a cinza do incendio que queimou nomes e amores. Somos trabada profunda que deixa marcados os dentes. Somos os berros de estrume que danan o corpo e a mente. Temos un deserto no peito que ás veces